Adiante. Bueno, buenos días a todas e a todos. Estamos hoxe aquí para presentar unha das que vai a ser os últimos eventos deportivos que vamos a celebrar este ano 2021, un ano donde pouco a pouco fomos capaces de ir recuperando unha certa normalidade en canto á celebración de probas e eventos deportivos que normalmente, desgraciadamente, tuvemos que cancelar. Esta é unha prova da máis que se desenvolve ao aire libre, co cual é moito máis fácil de control, ou polo menos máis segura que aquelas que temos que celebrar en pabellóns ou recintos cerrados. Falo da prova de navegación e resistencia Woman Ride 2021, pero en inglés sigue sendo bastante deficitario, pero bueno, creo que se me entende, ¿no? E unha prova organizada polas Federacións Española e Galega de Orientación, con colaboración do Concello de Pontevedra, da Concellería de Deportes, que se celebrará este domingo. Eu recordo que das primeiras probas nas que participei, sendo concelleiro de Deportes na miña anterior etapa, a prova no 11, foi unha prova de orientación nocturna que se organizara a través da Concellería de Deportes nas instalacións do Casino Mercantil. Foi moi divertida, pero os do club, conto como anécdota, os do club tiveron que crear un premio especial para a compañía, se fixe a prova con outra persona, tiveron que crear un premio especial para o concelleiro porque quedé de último. Entón, non había premio para os do, pero paseino moi ben. Encharquei os pés varias veces, pero a verdade é que foi moi divertido, porque a orientación, ademais da parte deportiva, é unha parte lúdica e de diversión moi interesante e moi importante. Nestes tempos, onde eu vejo repetindo que a pandemia nos trouxo secuelas físicas moi importantes, desgraciadamente, pero tamén secuelas psicolóxicas, tristeza, depresión, angustia, todo aquilo que poida axudar a superar esa parte das secuelas que deixou a pandemia é sempre benvido, non? E a orientación, as súas características, non? Facela ao aire libre, en un entorno natural, en grupos, disfrutando da mañá ou da tarde, pois axudan, non? A superar tamén eses momentos de dificultade máis grande que evidentemente que participa quere ganar e quere facer o mellor de todos posibles. Pero creo que o deporte e a actividade física tamén teñen ese componente que os enriquece, de xenerar bo rollo e xenerar situacións positivas que nestes tempos son sempre benvidas, non? E ademais a orientación ten un apartado importante para nós, non? Que é o seu carácter igualitario. A participación por igual de homens e mulleres en igualdade de condicións, equipos mixtos, nos parece un avance moi importante dentro desa loita permanente que temos que ter dentro das institucións por acadar a igualdade real, non? E neste deporte, na orientación, esa igualdade vese producindo bastante máis que en outros deportes, o cual tamén é importante e a resaltar, non? Bueno, e por último, antes de dar paso ao que me vai a sucedernos da palabra, que xa non me acordo se era Javier ou era Ricardo, creo que era Javier, ¿no? Javier. Antes de que fale Javier, simplemente agradecer ás federacións galega e española, nesta caso a Federación Galega representada aquí por Javier Albero, pois que conten con Pontevedra para este tipo de eventos. Temos uns espacios naturais fantásticos para poder facer estas cuestións, incluso temos espacios naturais tan cerca da cidade que forman parte da mesma cidade. E, por tanto, aberto sempre a participación neste tipo de eventos e agradecendo que se conte con nós para poder animar a xente a pasar a facer deporte, a competir e a pasar tamén un rato divertido. E sin máis, Javier, por favor.
Cobas, presidente da Federación Española de Orientación, por incompatibilidades, que non se pode estar en dos sitios ao mesmo tempo. Bueno, entonces, neste sentido, pois, considero-me representante da Federación Galega e tamén da Española, que é a verdadeira impulsora deste Women Right. Entonces, en primeiro lugar, agradecer ao Consejo Superior de Deportes o esforzo que fai na promoción do deporte feminino. Decir que desde as federacións, tanto a Federación Española como a Galega, vamos incluso un pouco máis alá, damos un paso máis alá do impulso do deporte feminino, e o que queremos impulsar xa desde hai tempo é o deporte mixto. Evidentemente, este tipo de probas, o Women Right, que vamos a celebrar aquí, pois é unha gran promoción do deporte feminino, e fai falta esa promoción do deporte feminino para poder crear despois equipos mixtos. Pero, bueno, desde a Federación creemos que é dar unha voltiña máis á tuerca, e facer non só que haiba participación en categorías femininas, participación en categorías masculinas, sino que nos deportes de equipo, como pode ser o rogaime, o raid, o barrenudas, todos eses deportes, as categorías absolutas, queremos que sean as categorías mixtas, nas que homens e mulleres compitan nun mesmo equipo. Ben, dito isto, pois, tuvemos algúns problemas desde a Federación, porque o que iba a organizar inicialmente este Women Right non pudo facer, quedouse sin organizador a metade de ano, xa estaban os calendarios cheos de competicións, era moi difícil atopar unha data, era moi difícil que outro organizador pudera acoller esa proba. Bueno, desde a Federación Española, Marta Armisen, que é a impulsora do proxecto Muller de Deporte dentro da Federación de Orientación, pois fixo o indecible para tratar de ser esta prova adiante, e, bueno, xuntáronse aquí, en Pontevedra, o Club Abelas Ainas e Xesta Natureza, esa unión fixo que se pudera celebrar xa a finais de todo o ano, porque xa non quedaba sitio para meterlo no outro lado, con medo ao tempo, e diré que tempo vamos a ter, pois que se pueda celebrar este Women Right aquí en Pontevedra. Eu sabía que si en algún sitio se iba a poder celebrar, iba a ser en Pontevedra, cos clubes que aquí temos, coa afición á orientación que aquí temos, e sobre todo co respaldo do Concello, deste noso Concello de Pontevedra, que sempre está detrás do deporte, calquera tipo de deporte, para que se poda celebrar aquí no entorno de Pontevedra, que hai que decirlo para a orientación, para o RAID, un entorno único. Nos quero agradecer tamén a Federación de Piragüismo e a Xunta de Galicia a cesión das instalacións do Contiñón do Castro para o centro de competición, e as comunidades de montes e concellos afectados a cesión dos terreos para poder celebrar a prova. Por demais, pois, decir tamén que contamos co apoio da Diputación de Pontevedra, e agradecer a todos estes, moi especialmente ao Concello de Pontevedra, que sempre está promocionando o deporte. Deixo xa con Ricardo Figueroa, que é o líder da organización, e que nos contará os pormenores de en que consiste a prova. Moitas gracias. Bueno, bo día a todas e a todos. Por non estender demasiado, simplemente vou a centrar na parte máis técnica do evento, do tipo como trae, que
vamos a celebrar o domingo 19 en torno ao Concello do Castro. Por resaltar, simplemente tamén agradecer a todas as institucións que fan posible este evento, que colaboran, que están presentes e que ou ben por cesións de instalacións ou ben por axudar ou por promocionar estes deportes que a veces consideramos minoritarios pero que están en auxe, permiten que podamos desenvolver estas actividades. Bueno, o Quito Manrey tamén se caracteriza por ser dos 5 que xa se lleva celebrado a nivel estatal en toda España, o que máis participación ten. Esta participación, ademais, o que se busca é un evento de promoción do deporte de orientación, e nesta situación conseguimos case o 50% de participación, ven sendo participación femenina nun deporte que habitualmente é un deporte con moita máis participación masculina. Buscábamos iso, esa era un pouco a idea, buscar un evento de promoción, un evento que se centrara tamén na participación femenina en equipos con total igualdade, como comentaba Javier. O evento vai a ter lugar durante todo o día do domingo 19, desde as 10:30 da mañá hasta as 16:45 da tarde, que cando remata. Vamos a ter diferentes categorías en función das características dos participantes, equipos de entre 2 e 3 e 5 persoas, e con diferentes distancias e disciplinas. As distancias van desde os 40 hasta os casi 60 kilómetros, e as disciplinas que van a ter que afrontar os participantes van a ser trekking, BTT, orientación específica de OP, paddle surf, unha proba especial de zancos, estamos aí un pouco creando novas probas, e unha proba tamén de memoria. En todas as probas a base debe ser o que a base do noso deporte, que é o mapa. En todas as categorías e en todas as disciplinas vamos a crear mapas de orientación, mapas creados específicamente además para este evento, con diferentes dificultades. Resaltar simplemente que no acordo de orientación esta modalidade de raid aventura, o que prima é saber entender o mapa, e neste caso máis ainda a estrategia de elección de rutas para saber como chegar a cada un dos puntos que teñen que visitar os participantes. Nos quedamos bastante contentos por poder celebrar o evento, sabendo a dificultade que supuxo, tendo que ajustar moito calendario, moito datas, tamén son datas complicadas tamén pola participación, porque estamos falando de finais de ano en Galicia, que tende a complicarse, pero bueno, desta vez logramos alcanzar un fantástico tempo para fin de semana, e agardamos que todas as participantes e todos os participantes podan disfrutar do evento. Nada máis por a nosa parte, e moitísimas gracias. Verdade, de canta participación estamos falando? O que dicides que a máis que outras Women Rights, pero de canta estamos falando? Casi 120 persoas. 120. 120. Ah, 120. Sí. Cantas mulleres serán finalmente destas 120? Unas 50. Sí, pero tendo en conta o que comentaba, que habitualmente son equipos nos que hai 2 hombres e unha muller, cando son equipos mixtos, e neste caso estamos casi na igualdade. Hai moitos equipos que son mulleres, hai moitos equipos que son máis mulleres que hombres, nese aspecto. Moi ben. Pois nada máis. Vamos claro.